Na convocatoria 2025-2026 do Grupo de Desenvolvemento Rural Salnes Ullaumia presentáronse 20 proxectos. Os escollidos repartiránse un total de 430.000 euros en axudas, mobilizando un investimento total de 1,2 millóns de euros. Creo que estamos no bo camiño de que cada vez máis se fala do GDR, cada vez máis a xente entende que este é unha ferramenta que aproxima os proxectos ao territorio e que, en definitiva, cumple o obxectivo xeral para o cal se creou, é dicir, para xerar empleo, fixar poboación ao territorio e tamén crear valor añadido no rural. Os máis numerosos foron os proxectos impulsados por entidades locais. Beneficiaránse destas achegas os concellos de Meis, Illa de Rousa, Caldas, Ribadumia, Moraña, Valga, Portas, Meaño, Cambados e Sanxenxo, con iniciativas que van dende a promoción turística e as enerxías renovables ata a valorización do patrimonio cultural. Unos ayuntamientos apostaron por la valorización de elementos patrimoniales, como son los cruceros, ese es el caso de la Illa y de Meis. Hay otros proyectos como el de Caldas, que tiene un puente romano y lo que quieren hacer es una iluminación un poquito más peculiar, más bonita, o sea, la están poniendo en muy buenas condiciones. En canto ás iniciativas presentadas por empresas ou autónomos, foron un total de 7 proxectos que suman máis dun millón de euros. 4 foron os escollidos para recibir unha axuda total de máis de 300.000. Os restantes quedan en lista de agarda á espera de novos fondos. Pero creo que nos debíamos marcar como reto, primeiro, contar, parece unha teima, pero sí con fondos suficientes que dean cabida a todos eses proxectos, que queden proxectos en lista de agarda significa que houbo un proxecto que tiña unha ilusión e que ten que quedar aparcado por falta de diñeiro e iso non deberá ocurrir. Entre as propostas escollidas están a modernización dunha carpintaría rural mediante tecnoloxía 4.0, un campamento turístico tipo glamping no concello de Cuntis, a creación dunha biorefinería centrada na valorización de algas e mesmo un crematorio para mascotas. Estos proyectos están llevados por gente que está muy formada, aunque son gente que vive en el rural, tienen sus visiones de futuro. El tema del proyecto de las mascotas, del crematorio de las mascotas, está llevado a cabo por 2 veterinarios y por un ingeniero agrícola. El tema de la refinería de las algas está llevado a cabo por una chica diplomada, licenciada en farmacia. Dentro da tipoloxía de proxectos privados non produtivos presentados, o GDR destaca a proposta de axuda en favor da Asociación Unión Musical de Meaño. Presentou unha iniciativa para poñer en valor o patrimonio musical no concello e na comarca, a través da adquisición de instrumentos musicais e unhas tarimas para as súas actuacións.